Porta Gándara é unha explotación gandeira de 200 hectáreas e ta emburiza en Quitiriz, que conta con 350 reses. A fronte dela están tres gandeiros novos que apostan por facela máis rendible. Dado que estamos crecendo moito nos últimos anos, necesitamos incorporar a explotación todos os anos varias hectáreas. E a única posibilidad que temos para acceder a esas hectáreas é recuperar terras que levan varios anos abandonados, que están totalmente desfeitas, cheas de matorral. Unha idea que comparten os socios da SAT as pedreiras no Concello Limítrofe de Friol. Pois pues a explotación está momento ten 113 hectáreas, das cuales 28 son alquiladas. E, con isto pretendemos chegar ás 123, 124 co cual teníamos un incremento de animales entre 7 e 8 vacas, máis ou menos. Para tirar proveito das terras baldías próximas ás explotacións e os núcleos de poboación, un novo plan de apoio ao rural ofrece axudas directas aos produtores. A axuda por hectárea será de 500 euros, podendo recibir cada beneficiario hasta un máximo de 9.000 euros Poderánse beneficiar gandeiros e agricultores a título individual, agrupacións de productores, SATs ou persoas xurídicas con titularidade de explotación que dispoña dun mínimo dunha hectárea de superficie, ben en réximen de propiedade ou ben en réximen de aluguer ou froito dunha cesión ou dunha doazón. Ese precisamente é un dos requisitos recibirá subvencións que en viva traballe e cree emprego no campo. Este tipo de axudas que é bastante necesaria, eh, debe estar bastante controlada para que non pase como en outros casos que caen en maus que non deberá caer, que axude sobre todo a quen intenta recuperar isto e traballar nisto. É un dos grandes problemas que nos encontramos, que non temos terra. Entón, se, se a través de, destas axudas podemos despoñar de máis terra, pois pues, moito mellor. Os gandeiros teñen que comprometerse a ter en produción a parcela un mínimo de dous anos. Destes anos lo vamos todos os anos collendo cinco ou seis hectáreas de montes con incluso de pinares que se cortan cheos de cepas e de e de maleza, e entón, agora pues, é unha grande axuda. É máis, se, por exemplo, axudan a arranxar algún camiño que están moi estropeados, pues, é, a verdade é que pode ser unha boa axuda. Dá acceso a, a máis extensión a ter eh, máis número de animales e a producir máis máis leite neste caso que é o que producimos aquí. O plan de explotación O aproveitamento que os gandeiros van facer das terras será un dos criterios de avaliación. A deputación non é un órgano legislador, non é un órgano que pode intervir o mercado, non pode pautar un precio do leite, non pode pautar unhas condicións de venta, pero sí creemos que debemos facer algo polo sector, o mellor que podemos facerle, incentivar que a producción sea máis barata, para que o marxen de beneficio se vexe menos afectado polas fluctuacións do mercado. O plan pioneiro en Galicia inclúe axudas destinadas a traídas de auga ou arranxo de camiños e doutras infraestructuras que melloren a calidade de vida no rural.